Moi bo día a todos e a todas. Antes de nada, agradecer a vosa presencia como cada venres nesta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis relevantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno. Precisamente, hoxe sacamos adiante as bases e a convocatoria dunha nova edición do programa Lugo Termal, que é ese programa dedicado ao termalismo dende a Deputación de Lugo para a provincia e que ano tras ano ten unha maior demanda entre os veciños e veciñas, chegando a esgotar as plazas dende o primeiro día en que se abren as inscripcións. Mañá sábado van a sair publicadas as bases no Boletín Oficial da provincia e a partir do luns xa se poderán formalizar as solicitudes para participar no programa e os interesados poderán realizar a súa solicitude a través da sede electrónica ou no rexistro da propia Deputación. Nesta nova convocatoria, dicía que nesta nova convocatoria reforzamos o compromiso co turismo termal, aumentando tanto o investimento como o número de prazas, que quedaría do seguinte xeito. O orzamento medra, pasando dos 121.605 euros aos 145.926, con respecto ao ano anterior, o que representa un 20% máis. Pero tamén sube, na mesma proporción, a oferta en prazas, tamén un 20% máis, pasando de 1.750 a 2.100. Ademais, hai que ter en conta que, dado o interese rexistrado, a metade da tempada xa ampliamos 220 prazas adicionais. Con este programa o que facemos é ofrecer descontos de entre o 10% e o 20% nos balnearios da provincia, que son os de Lugo, Pambre, Guitiriz e Pantón. E desto poderán beneficiarse as persoas empadroadas na provincia que teñan cumplidos 50 anos ou máis e poden acudir con un acompañante sin límite de idade. Ao igual que en anos anteriores, haberá diferentes técnicas e tratamentos a disposición dos usuarios. En esta nova edición haberá 1.320 prazas con estancia, 72 no balneario Río Pambre, en Palas de Rei, 600 no balneario de Guitiriz, 600 no hotel balneario Augas Santas en Pantón e 48 no balneario Termas de Lugo. Na modalidade sen estancia, ofrécense un total de 780 prazas, 240 no balneario Lucense das Termas, 180 no balneario Río Pambre, en Palas, 180 no balneario de Guitiriz e 180 no hotel balneario Augas Santas en Pantón. O aumento das plazas en ambas modalidades é unha mostra clara do compromiso firme que temos dende a Deputación co turismo termal, que é un sector que mellora o benestar e tamén a saúde da cidadanía, pero impulsa ao mesmo tempo a economía local, contribúe a manter actividades nos balnearios ao longo de todo o ano. E para entender a aposta que facemos, basta con comparar as cifras. A Xunta de Galicia oferta 1.276 plazas para toda a comunidade autónoma, mentras que dende a Deputación de Lugo superamos esa cifra só na provincia cun total de 2.100 plazas, é dicir, para a provincia de Lugo, a Deputación de Lugo dispón de 824 plazas máis que a Xunta de Galicia para toda Galicia. Polo tanto, trátase dun dato especialmente significativo que o que ven é a evidenciar o esforzo inversor e tamén de compromiso que estamos realizando para reforzar un turismo que está en auxe, como é o termalismo, que combina a saúde, o benestar e a dinamización económica. Estamos falando dun modelo de turismo sostible, de calidade, polo que levamos traballando xa moitos anos, porque xera un impacto directo e positivo na economía local, neses concellos, neste caso, que contan con balneario, porque contribúe a desestacionalizar o sector o traer visitantes durante todo o ano e porque pon en valor os recursos naturais e patrimoniais da provincia, non só dos concellos que contan co balneario, sino tamén daqueles que están nas súas comarcas. E ao mesmo tempo estamos favorecendo o desenvolvemento responsable do territorio, contribuindo a que se fixe poboación no mesmo. E deixando este asunto a un lado, pasamos a outros tamén de interés, como pode ser a aprobación dun investimento total de case 1.700.000 euros destinado á adquisición de maquinaria e suministro de emulsión asfáltica para o parque móvil da Deputación.
Concretamente, hoxe aprobamos a licitación para comprar un semirremolque usado tipo góndola asfaltera, cun orzamento de 72.600 euros e con un prazo de entrega de 30 días naturais. Tamén adxudicamos á empresa Alpimac Maquinaria SL a suministración dunha máquina compactadora tándem usada por un importe de 61.468 euros. Ademais, incluímos o servicio de recollida do pisón usado por un importe de 2.600 euros, un componente esencial da máquina que permite o correcto funcionamento do sistema de compactación do rodillo. E tamén sacamos adiante a adxudicación do contrato de suministración da emulsión asfáltica para o parque móvil da Deputación. Neste caso, a adxudicataria é a empresa Provisa Produtos Bituminosos SLU, con un total de 1,5 millón de euros por un contrato de duración de un ano que vai a servir para que o parque móvil poida acometer obras de mellora en estradas municipais e tamén en pistas rurais de toda a provincia. É un servizo que conta cun impacto moi importante e positivo para os concellos, porque o parque móvil permite que este tipo de actuacións se fagan de xeito máis rápido, máis eficiente e aforrando custos. E pola miña parte, pois nada máis. Quedo a vosa disposición. Non hai ninguna pregunta, así que rematamos. Bueno, pois que teñamos todos boa fin de semana. Gracias.